Ribeira converteuse esta fin de semana na capital internacional do taekwondo. Máis de 800 deportistas de 4 países participaron no Open Cidade de Ribeira 2025, unha das citas máis importantes do calendario nacional. O taekwondo tomou o pabillón de Ribeira durante 2 intensas xornadas. O Open Cidade de Ribeira 2025 reuniu a máis de 800 atletas e 70 clubes procedentes de toda España, Portugal, Italia e tamén da Selección Nacional de Costa Rica, nun evento que combinou deporte, cultura e irmandade entre países. Organizado polo Club Natural Sport Ribeira, o torneo contou con 6 áreas de combate simultáneas e co apoio de máis de 100 persoas entre árbitros, técnicos e voluntarios, consolidándose como unha das competicións de taekwondo máis relevantes de Galicia. A cita tamén serviu de ponte entre Europa e América. A selección costarricense cadete e júnior participou previamente nun intercambio técnico co club anfitrión, reforzando os lazos deportivos e culturais entre Galicia e o país centroamericano. No marco do evento celebrouse un emotivo homenaxe a referentes do deporte e da cultura galega, como a taekwondista Estefanía Hernández, o portugués Rui Bragança ou a banda Herdeiros da Cruz, ademais da Asociación Española contra o Cancro. O Open Cidade de Ribeira pechase unha edición histórica, cun récord de participación e reafirmando a Galicia como un escenario de referencia para o taekwondo internacional.